Baixo o lema Mudemos de rumbo, o galego ten futuro, milleiros de persoas reuníronse na Praza da Quintana en Compostela nunha mobilización na que puxeron de manifesto a emerxencia lingüística extrema que atravesa a nosa lingua. O goberno galego parece que non lle preocupa que menos de 1% da programación audiovisual que poden ver os nenos e nenas está en galego, que o uso do galego na xustiza é inferior a 1%. É posible cambiar o rumbo do galego si cambia a política que está facendo a Xunta de Galiza, empezando por ese decreto da vergoña que convertiu o galego nunha lingua de segunda. Feijóo e Rueda conseguiron levar o galego á situación na que se atopa agora, unha lingua minoritaria. Denuncian que os últimos estudos sociolóxicos rexistran a perda progresiva de falantes. É básico que falemos a lingua que é da nosa terra, sobre todo porque, eu estou estudando e, basicamente, a única que fala galego son eu. Eses modelos xa existen en outras comunidades autónomas e os resultados non son mellores. Galicia é a comunidade autónoma con lingua cooficial que máis uso ten do seu idioma, máis que Cataluña, máis que o País Vasco.